Este 3 de xullo deus inicio as actividades de verán ofertadas polo Concello de Ourense que contan cun total de 600 rapaces de entre 4 e 12 anos. As actividades levaránse a cabo durante os meses de xullo e agosto en 4 centros educativos repartidos pola cidade, nas bibliotecas municipais e na Aula da Natureza en Oira. Estamos aquí para dar ese pistoletazo de saída o que son as actividades de verán que se desenvolven este ano en 4 CEIPs e ademais na Aula da Natureza e tamén en distintas bibliotecas municipais da cidade. Neste caso, con un horario ampliado dende as 8:30 da mañá hasta as 2:30, precisamente tratando de favorecer esa conciliación. Pero en todo caso, como un iso central é o xogo. Aquí están para xogar, están para divertirse, de paso que xogan, pois é certo que tamén aprenden. Este ano están as actividades moi dirixidas a cuestións medioambientais, aprender aprendendo, e é un pouco o que estamos tratando de traballar con eles. Este proxecto acadou un gran éxito de inscripción, xa que o primeiro día cubriron 70% das prazas ofertadas. A programación está conformada por actividades didácticas onde a metodoloxía fundamental é o xogo. Organízase tamén co obxectivo de transmitir uns valores como o respeto pola natureza e o cuidado do mobiliario urbano, entre outros. Tamén hai outro tipo de actividades de concienciación para os cativos, as dos centros cívicos da cidade, encamiñados a educar os nenos nun consumo responsable e na alimentación saudable.